Sofía Feliu é outra das pintoras destacadas do Museo das Mariñas. Non ten orixe betanceiro, xa que ela nace na Valmoral de la Mata, pero acaba chegando á cidade atraída polo traballo do seu marido. Ao pouco tempo, ela entra como profesora de pintura e de debuxo tamén no Instituto Laboral, e grazas á doazón da súa filla, Paz Moreno Feliu, podemos dar a coñecer moitas das obras que pintou esta pintora sobre a cidade de Betanzos. Tedes aquí, por exemplo, un pequeno exemplo dun día de feira na Praza do Campo, acompañado por toda a decoración de fotografías e pezas que contamos no Museo das Mariñas, pero de Sofía Feliu son tamén cuadros como de Pintando o Globo, como de Bodegón do Pulpo, ou, quizáis, un dos máis importantes, que foi o primeiro que formou parte da colección do Museo das Mariñas, que é esa Misa das Candeas dentro da Igrexa de San Francisco.